co gallo do Día Internacional da Lingua Materna de 2011. Todas as linguas están vinculadas entre sí polas súas orixes e os préstamos que se fan unhas a outras, pero cada unha é unha fonte única de sentido para comprender, escribir e expresar a realidade. De todos os xeitos, a UNESCO tiña que matizar máis, porque fíxense, en Galicia non sempre a lingua paterna é lingua materna. Algúns sociolingüistas, desde o ano 65, por lo menos, tanto hai 50 anos aproximadamente, teñen dito que hai familias no medio rural, no medio vilego, quizás no medio urbano non, en que o pai non tiña, falo do ano 65, do ano 70, no outro mapa. O pai non tiña inconveniente en falar cos seus fillos en galego. Cando os nenos ou nenas tiñan 4 meses, 5 meses, 6 meses, ano e medio, que encantaba cancións aos nenos, que lle contaba contos aos nenos, que inventaba piropos sobre a bonitura dos nenos, a fermosura dos nenos, a gracia dos nenos, era, no 90% das ocasións, a nai, e non o pai. E as cancións, moitas delas eran en galego, porque hai nenos que foron educados, nenos e nenas. Gratuitamente por Buenos Aires, a xente, polas universidades da Argentina, titúlase Denuncia diante a UNESCO da perseguizón do idioma galego polo Estado español. E a denuncia está en galego, en francés e en inglés, non en castelano. O galego non estaba prohibido na época de Franco, porque hai tamén un ruxe de que o galego estaba prohibido na época de Franco, e eu, na miña casa, aquí en Pentoseda, falaba en galego. E Franco nunca veu, non teño noticia de que Franco viñera, nin mandou un policía. Por tanto, meu pai, miña nai e meus irmãos falábamos en galego mentras comíamos un caldo de arroz. Así pois, decir que Franco prohibiu o galego na casa de meus pais, Franco prohibiu o galego non deu prohibiu. O galego estaba prohibido no ensino, por exemplo, pero estaba prohibido na República, estivera prohibido na monarquía. Cuidado, esta é unha conquista da democracia. Todo hai que decir, todo hai que decir. Decía, o tempo dos mouros eran tempos mouros. Mira Ferreiro, un poema moi coñecido, deitado frente ao mar. Lingua proletaria do meu povo, eu falo porque sí, porque me gosta, porque me peta e quero e dame a gana, porque me sai de dentro, al lado fondo dunha tristura ceda que me abrangue, ao ver tantos patufos desleigados, pequenos mequetrefes sin raíces, que o pola garabata xa non saben afirmarse no amor dos devanceiros. Falar a fala nai, a fala dos avós que temos mortos, e ser, co rostro erguido, mariñeiros, labregos da linguaxe, remo e ará, proa e reina sempre. Desde o vento en roda, cantándonos na alma por séculos de séculos, cantigas de esperanza. Aquí e aquí erguemos a nosa luz sen algas. Aquí e aquí trepamos vellos camiños de longanzas. Se angurias nos empuxan, amores nos rescatan, cantaremos na ceifa do pan que nos agarda. Alabravante, bico nos beizos desta cara que ten un corpo, terra, que ten un nome, pan.
considera todas as linguas como elementos, parte dunha cultura, parte dunha visión da realidade, e que como tal, parte dunha determinada cultura, dunha determinada identidade, deben ser promovidas, deben ser mantidas. E, polo tanto, enténdese que a promoción, que a defensa desa diversidade lingüística axuda ao fortalecemento dos povos e axuda, por suposto, ao mantemento da diversidade lingüística. Este efeméride recoñece no mundo inteiro a importancia da diversidade lingüística e o plurilingüismo en todas as súas dimensións. As linguas, os idiomas, son elementos de vital importancia para a humanidade. Hoxe en día, as linguas desempeñan unha función esencial na complexa unidume educativa, cultural e económica das nosas sociedades. Non temos nada que ver no que pensamos políticamente e no que pensamos. Pero na lingua, eu sei seguro, en moitas máis cousas, pero fundamentalmente na lingua galega, eu sei que estamos totalmente de acordo. E eu fago un chamamento de aquí porque se caes todos os restos dos problemas dos que se poda falar son opinables.